programa ofrecido por... Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo o aéreo. Para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta. Con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu objetivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey y Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Te preguntas qué se esconde dentro del sabor de cada uno de nuestros productos. Dentro hay mar, tierra y más de 30 años de experiencia que, combinados con tecnologías emergentes y procesos de mejora continua, permitirán afrontar los retos de un futuro próximo. Además, contamos con un equipo multidisciplinar de I+D que trabaja día a día en la elaboración de nuevos productos con el objetivo de garantizar la máxima calidad. Un compromiso avalado por nuestro comité científico y los más exigentes estándares internacionales. Somos una empresa en crecimiento con consolidada presencia en más de 30 países en todo el mundo, cuyos orígenes están ligados a la conservación y gestión responsable de los recursos naturales. Es por ello que centramos todo el esfuerzo en certificar nuestro modelo de sostenibilidad. El proyecto Personas, premiado como Mejor Práctica RSC en 2019, nace de la certeza de que en cada producto que fabricamos está la fiel contribución de cada una de las personas que lo hacen posible. Y ahora que ya sabes lo que hay dentro de nuestros sabores, disfrútalos en familia con Evercook Fun Food. Haz una pausa en el trabajo y relájate con alguna de las propuestas culinarias de nuestra gama Natural. O saboréalos en la mesa de un restaurante con Evercook Food Service y una puesta de sol frente al mar. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite. Saúdos desde Ribadumia. Iniciamos unha nova edición do programa Falemos e analizaremos hoxe dous concellos importantes. A Illa de Arousa, co portavoz do Partido Popular, Matías González, e co alcalde de Vilagarcía de Arousa, con Alberto Varela, do cal falaremos de que? De Vilagarcía, de moitas cousas e da actualidade política e municipal que nos trae este concello capitalino da Ría Arousana. Moi boa noite, benvido, señor Varela, como estamos? Boa noite, encantado outra vez de estar aquí compartindo un rato con vos.
encantados nos y encantados espero que a audiencia, porque seamos interesantes as nosas, bueno, as miñas preguntas e as súas respostas, como está sendo, como está vivindo e como está indo nos últimos días que quedan de campaña electoral para estas, para a cita que temos o vindeiro domingo. Ben, estamos a poucos días dunha cita das europeas que tradicionalmente é certo que nos custa un pouco máis esa, ese sentimento de que hai unhas eleccións, esa movilización, sole haber unha abstención e que tratamos, polo menos dende o PSDG, de facer ver a importancia do que nos estamos xogando o domingo. Porque parece moitas ocasións que Europa queda moi lonxe, que Bruselas queda moi lonxe, pero, dende logo, é moi importante tamén para o día a día dos Salnese e tamén para o día a día de Vila García. Eu explicaba outro día a importancia, o importante que é Europa, poñendo un exemplo moi claro, que como foi a saída da crisis no ano 2008, cando, pois, debido ás políticas europeas, se nos pediu a todos os cidadáns que apretáramos os cinturóns, que, facendo unha política de axustes, falábamos dos hombres de negro. E agora, noutra crisis, neste caso unha crisis sanitaria, pero tamén acompañada unha crise económica, a realidade é que Europa optou por outra solución totalmente diferente, dende logo que nos fai máis fácil o día a día aos cidadáns, que é con investimentos públicos, poñendo cartos de Europa enriba da mesa para que esa recuperación, ese impacto dunha crise sanitaria non anotemos tanto. Eu tamén, se me permites, poñe un exemplo moi claro para que a xente saiba o que supón Europa para que vexa un importante que o domingo, é dicir, falaba en diferentes lugares do noso concello que iso é Europa, é dicir, outro día estábamos na Praza de Independencia e a humanización se fixo con cartos de Europa. Outro día, cando presentábamos tamén os puntos de recarga de vehículos eléctricos, iso é fondos de Europa, fondos europeos e políticas europeas. Cando puxemos en marcha os bonos Onda Casa da reactivación económica, se aproveitaron tamén esos fondos europeos. É dicir, o que saia das urnas o domingo, dende logo, vai a ser moi importante e vai a influir no día a día de todos os vilarcians e de toda a xente do Salnés. Por eso é importante que vayan a votar o día 9. Como está vendo a política a nivel, porque se xoga na casa, pero tamén se xoga a nivel estatal, e, lóxicamente, bueno, pues aquí hai unha campaña, non sei si con precedentes, pero casi sin precedentes, ¿no?, a nivel de confrontación política entre a dereita e a esquerda, ¿no? Ben, eu levo tempo dicindo, todos temos as nosas responsabilidades, pero, dende logo, eu sei a maneira de actuar do meu partido, eu sei a maneira de actuar miña ou do goberno local de Vila García, e, dende logo, eu nunca vou apoiar a ningún partido que o que este tratando de crispar a política, de polarizar a política, como están facendo os partidos de extrema dereita, teño que dicilo tamén en moitas ocasións, acompañado pola dereita, polo Partido Popular. Agora, se estamos falando de Europa, temos que estar falando de Europa. Non estar volvendo a falar de bandas terroristas, como está facendo en moitas ocasións o Partido Popular, ou estar falando da anistía. É dicir, temos que falar de Europa. E, ademais, os cidadáns xa somos moi maduros e amosamos cada vez que hai unha elección. A xente vota dunha maneira nas municipais, doutra nas autonómicas, no Estado, nas europeas. Sabemos distinguilo. Aqueles que traten de confundir cousas, mezclar cousas, e, sobre todo, de crispar dunha maneira interesada, dende logo, o que merecen e o rechazo máis absoluto os cidadáns. Eu creo que debemos facer unha pausa, todos os responsables políticos, dende logo, todos facer un autoexamen, examinarnos e ver se estamos na liña correcta, porque eu digo sempre, é dicir, aquel que forma parte, ten outras ideas, forma parte de outro partido político, non é o meu enemigo, tampouco é o meu adversario. É unha persoa que opina diferente e que respetala, dialogar, e tratar de chegar a entendementos cando é posible. Cando estamos no insulto, na crispación, ou incluso escoitar a Vox, ao líder de Vox, onte mesmo, decir que estaban dispostos a poñerse físicamente en frente dun partido, non se está dando conta que está facendo un flaco favor á democracia, dende logo que está facendo xusto o contrario, que incitar a violencia. Eso, dende logo, non favorece, e deberíamos, todos os demócratas, todos os que consideramos que eso non se pode permitir, dende logo, decirle que desa maneira non. Pesan a nivel nacional moito as eleccións en Cataluña, é dicir, que o día 9 votamos, o domingo 9 e o lunes se constituye o Parlamento en Cataluña. Non debería, eu dixen fai un momento, é dicir, os cidadáns somos maduros e sabemos
decidir ou ver o que estamos votando en cada momento e ver o que estamos xogándonos o día 9 de xuño. Non ten nada que ver o resultado das eleccións autonómicas co que o resultado do día 9 de xuño, senón o que estamos minusvalorando a importancia de Europa. E os cidadáns somos inteligentes, non somos xa críos, e sabemos o que nos, ou deberíamos saber o que nos estamos xogando. Ese é a reflexión que deberíamos facer. O que este intentando mezclar eleccións o está facendo dunha maneira interesada, e xa o saben. Creo que Europa é o suficientemente importante para que saibamos que é o que nos estamos xogando, quenes van a ser os eurodiputados que van a estar representándonos en Europa e que políticas vai haber en Europa. E, dende logo, como alcalde de Vilagarcía, non quero que o Concello de Vilagarcía lle volvan a poñer pois as restriccións, as trabas que se puxeron no seu momento con Europa, cando era ministro Montoro, e que o que fixeron foi non solamente afogar as administracións locais, senón tamén afogar a todos os fogares, a todos os veciños e veciñas de Vilagarcía. Creo que é mellor, dende logo, que a solución correcta a que utilizou Europa neste último caso, no que fixo é xusto o contrario, que son políticas de investimento públicas. O xuez, esta mañana saltaba a todos os medios de comunicación, era noticia nacional, o xuez cita como imputada ao vindeiro 5 de mes de xullo a Begoña Gómez como posible, bueno, como posibles delitos ou presuntamente. Que supón isto ou que, con independencia da pena, digamos, ou da causalidade que teña, digamos que na forma que está dicindo a oposición, que na forma ética, tendría que tomar o presidente algunha decisión? Ben, primeiro, o que temos é que, evidentemente, eu sempre digo que o que ten é que respetarse a xustiza. Eso sí, a xustiza tamén non debe ter pois unha intencionalidade política que en moitas ocasións é difícil de convencernos de que non existe esa intencionalidade política, pero debemos respetar o traballo do sistema xudicial. O que sí me parece moi preocupante é intentar utilizar eso como arma política para tratar de desgastar un adversario. É parte do que falamos fai un momento. O insulto non cabe, e dende logo non cabe estar tratando de utilizar pois algún intentar atacar a un familiar de alguén para tratar de desgastar a alguén, neste caso o presidente do goberno. A mí hoxe hai un caso de plena actualidade e a min non se me ocorrería mezclar unha cousa con outra, dende logo. O que está claro é que hai que deixar traballar evidentemente a xustiza, pedirlle a xustiza que non teña ningún tipo de intencionalidade, repito que en moitas ocasións pois, home, sorprende, teño que decilo tamén, que cos informes na que estaban esculpando neste caso a muller do presidente do goberno, pois se continúe adiante cun proceso judicial na condición de investigada. Eu, que son do ámbito xurídico onde fai moito que non exerce, de logo, sorprende, pero temos que ser respetuosos, evidentemente, coas decisións judiciais. Se lle parece, cambiamos de rexistro, centrámonos en Vilagarcía, como municipio. Xa casi vai un aniño das pasadas eleccións do mes de maio nesta legislatura. Que balance lle presenta ou lle resume os cidadáns de Vilagarcía dos feitos nesta legislatura? Ben, primeiro, a reflexión ou a valoración, eu sempre son máis partidario de que afagan os propios cidadáns, dende logo, pero como non van a ter a oportunidade de estar aquí sentados e non poden estar todos nunca todas as persoas, non iba a caber no estudio, dende logo, pois eu vou atreverme a facer esa valoración dicindo, dende logo, que eu creo que se facemos un examen riguroso, podemos decir que foi un ano moi positivo para a nosa cidade, que se están desbloqueando cousas, inversión, investimentos, que se levaban moitísimo tempo pelexando por eles. Podo poñer así a bote pronto, por exemplo, pois, cantas veces levamos escoitados estes anos aos alumnos e alumnas de Vilagarcía que necesitaban unha biblioteca moderna para poder estudiar, que a que tiñan non era compatible coa actividade do Salón García, coa actividade cultural que ten a nosa cidade, unha cidade moi intensa, con moitísima cousas que ver e que moita xente está poñendo enriba da mesa, e non se podía compatibilizar ben, pois levábamos traballando por ter unha biblioteca, e temos unha biblioteca moderna, teño que decir ademais que é moi bonita, é moi funcional,
co horario máis amplio de todas as bibliotecas municipais de toda Galicia, e, dende logo, pois que resolve unha demanda de todos os estudiantes, pero que tamén, por exemplo, se están culminando as obras do pabillón de Fonte Carmoa. Tamén levábamos escoitado a todos os clubs de baloncesto que era necesario facer un investimento para reformar os problemas estruturais que tiña Fonte Carmoa. Tiñamos unha boa instalación, pero que tiña problemas estruturais. E se fixe un investimento de máis de 2 millóns de euros, casi chegamos a 2 millóns e medio, pero que tamén se levaba falado o problema que tiñamos do cadillo na propia praia, está traballando costas. E así poderíamos seguir falando de investimentos que se están realizando no rural, en outras instalacións deportivas, e as que quedan todavía por realizar, eu creo. Si lle parece, logo afondamos nalgúnha delas, pero, digamos que, como resumen, sería que se vai a notar se está notando, digamos, que un cambio ou nas obras importantes na fisonomía de Vila García. E nos servicios, na calidad dos servicios, claro, porque, básicamente, a biblioteca e o pabellón ou outras obras de pabellón son importantes. Dende logo, claro que se nota nestes anos, si podo dicilo, se nota modestamente en todos estes anos, porque se puxeron en marcha infraestructuras que non existían e que aportan calidad de vida e servicios aos cidadáns. Por poñer un exemplo, a Escola Infantil Municipal de Vilaxoán ou de Sobradelo, dependendo do veciño da zona onde diga onde está situado, pero eso non existía fai pouquito e puxo en marcha este goberno. Pero, como decía, es que está vendo infraestructuras moi importantes que se puxeron en marcha en este ano e que eran moi esperadas polos cidadáns, e outras que quedan, por exemplo, hoxe mesmo comentábamos que estamos pedindo explicacións á Xunta de Galicia polo Centro de Saúde tamén, que é algo que vai a ser moi importante, pero que non entendemos o retraso cando o Concello de Vilarcía fixo que se lle pediu, adquirir o terreno, demoler a comandancia, xa está escriturada, xa pertence á Xunta de Galicia. Se nos dixo, antes das eleccións autonómicas, pois que xa iba a licitación, pasaron as autonómicas, agora son as europeas e seguimos sin ver todavía esa licitación. Estamos dicindolle que non podemos esperar máis e que non queremos esperar a ver cales son as próximas eleccións para algo que é moi esperado polos cidadáns. Como decía, se están facendo infraestructuras, dende logo, durante todos estes anos, que están cambiando, pois, para ben a nosa cidade. Están transformando unha cidade, me decía outro día, si me permites o comentario, unha veciña que iba pola calle e tal, e que facía tempo que non vía a Vila García, e, bueno, dixo, pois, non sabedes o que tendes os vilarcians, que cambio pegou esta cidade, é un placer vir a disfrutar da nosa cidade. E outra tamén que estaba ao seu lado, que se acababa de vir a vivir aquí para Vila García, que se veu por unha, pois, porque é unha cidade accesible, porque é unha cidade cómoda para andar, porque é unha cidade que ten moitísima actividade cultural, porque todos os días do ano aquí sabes que non te vas a aburrir. Esos son motivos que nos fan a Vila García, de logo, unha cidade moi, moi atractiva. Un servicio moi importante para moitas familias, as máis necesitadas, é o servicio de atención no fogar. Prácticamente 10 millóns de euros en axudas para este servicio, que estaba previsto que se sacara a licitación no pleno pasado do día 30-31, e ao final foi retirado. Como está esta situación e que pode contarle aos veciños? Bueno, primeiro, que dende logo é un servicio moi valorado, por certo, que puxo no seu día en marcha José Luis Rodríguez Zapatero a Lei de Dependencia con moitísimas críticas por parte da dereita. Agora, cando vemos que está posto en marcha a valoración, a importancia que ten ese servicio, é cando, bueno, primeiro, restituir o que se dixo no seu día respecto a esta Lei de Dependencia. Segundo, sabendo que o servicio máis demandado polos galegos, os concellos, non somente o Concello de Vila García, sino en todos os concellos estamos facendo un esforzo inxente porque sae adiante. Agora ben, o que lle estamos pedindo tamén aos 313 concellos galegos é que o que non pode ser é que este servicio siga en marcha gracias ao esforzo de todos os concellos. Este é un servicio que tiña que estar costeado tanto polo Estado como pola Xunta de Galicia, 50-50. E a realidade é que somos os concellos, a Administración, que máis cartos está ponendo en riba da mesa. Vila García xa era o concello que máis cartos ponía en respecto á Xunta de Galicia e Estado. Ponía máis cartos o Concello de Vila García. A realidade é que con este pliego que intentamos que saíra adiante, pois era o precio, o que se propuxo sería o precio
máis caro de toda Galicia. Para que? Pois para que a calidade e a prestación dos servicios sexa mellor e, por suposto, para que as condicións laborais das traballadoras sexan o mellor posibles. Por eso se estaba facendo un esforzo importante. Ben, houve cuestións, evidentemente hai que chegar a entendementos, e se decidiu pois retiralo para facer as melloras que escoitando, por suposto, as traballadoras e o resto dos partidos da oposición. Pero o priego proposto por Vila García era un bo priego, así o recoñecen outros concellos e técnicos, porque, dende logo, se facía un esforzo económico moi, moi importante. Pero temos que ter vista de futuro, e a vista de futuro é que este servicio non pode seguir soportado polas arcas dos concellos. Ou Xunta de Estado poñen os cartos que teñen que poñer enriba da mesa, ou este servicio está destinado ao fracaso, porque o que non pode ser é que concellos, poñovos un exemplo, de menos de 5.000 habitantes, o 30% do seu orzamento o estén dedicando a este servicio. Si ti o dedicas a este servicio, tens que deixar de facer outras cousas, ou ben, evidentemente, aumentar os ingresos. Pero, dende logo, non é soportable o 30% dun orzamento para un concello de menos de 5.000 que vaya ao servicio de axuda no fogar. Nos, dende logo, sabemos que acabará saindo adiante, facendo as incorporacións ou as melloras que sepan posible. Pero tamén é certo que os demás deben valorar o esforzo que estamos facendo o Concello de Vila García para que este servicio sexa o máis óptimo posible, sendo dos concellos que máis esforzo inversor van a facer e que van a pagar un precio máis importante por hora para que os nosos maiores estén ben atendidos. Citaba fai un momentiño as obras para eliminar o cadillo na toda a zona de Compostela e da praia de A Concha. Como van estas obras e, entre outras cousas, que supoño que para a noite de San Xoán non poderá haber fogueiras, non? Ben, se está traballando, era algo moi esperado, dende logo, se leva, non podo contar a cantidade de reunións, a cantidade de veces que tiven que ir a Madrid para resolver diferentes aspectos da praia Concha Compostela e das outras praias de Vila García, tanto o Preguntoiro como o Campanario en Bamio. Se conseguiu, gracias á insistencia, teño que decilo, e a ser pesado, se é necesario, tamén o podemos decir, se conseguiu o paseo da praia. O primeiro ano, que igual xa non nos acordamos, porque a memoria do ser humano evidentemente é frágil, pois esa praia era totalmente diferente. Tiño cira partido pola mitad que rompía dende logo a praia. Foi co goberno municipal actual cando se eliminou o cira. Tiñamos mellorado o paseo e agora nos faltaba algo que a regeneración do noso areal e, ademais, cun problema moi importante como tiñamos do cadillo desa planta invasora. Se leva traballando moito tempo para facelo. É certo, pois, que as cousas das administracións son demasiado burocráticas e van moi, moi lentas, e dende que se dixo que se iba a facer hasta que ao final Costas pudo actuar, nos metíamos encima do verán. Había que tomar unha decisión. Podíamos esperar a setembro, outubro deste ano, pero había un risco, evidentemente, que a veces os orzamentos cambian e se de repente hai problemas, inundación no Levante, pois ao mellor eses cartos que están destinados a esta zona, pois hai que movelos a outro lado. Entón, como é algo que estábamos esperando en defai moito tempo, pois decidimos pois acometelo xa este problema canto antes. Se vai intentar facer coas mínimas molestias posibles, dende logo, intentando pois incomodar o menos posible as persoas que vayan a disfrutar da nosa praia. Hai actividades que ao mellor poden ser difícil ocupar toda a totalidade da praia, pero, por exemplo, algo que sí tamén tratamos de programar para que non haya ningún problema é un dos principais atrativos que temos agora en verán, como son o Atlantifex, pois que poda desenrolarse con normalidade nun entorno privilexiado que fai diferente a moitos festivais de Galicia. Bueno, nesta historia participa hasta o Centro de Investigación Forestales de Lourizán para poder eliminar esta praga, non? Esta mala herba que tan molesta, non? Para esta zona. ¿Se complica a situación? Non debería complicar. Para iso, é dicir, Costas ten que saber o traballo que teñen que realizar, a súa competencia, o dominio público, e teñen que ter os expertos suficientes para asegurar que esta planta queda totalmente erradicada. A solución, despois de darlle moitas voltas e moitos estudios, o que dixeron era que é necesario pois facer esa excavación que están realizando, despois tratar de matar esa planta ou matala con auga salgada, e que eso era a solución. Hai biólogos, hai expertos, e dende logo eu que quero unha solución
non, definitiva, claro. Si non, entra o Concello a tomar, pero que non é competencia do Concello. Os Concellos, claro. As administracións locais non teñen competencia sobre as praias e Costas o que ten que ocuparse do seu dominio público. Fogueiras non, pero digamos que estará a obra do desmonte de terras e do movimento de terras finalizado máis ou menos cando? Ten unha data? Pode comprometerse ou pode apuntar? Quedan todavía durante todo o verán. Eses traballos se van a realizar, ainda quedan, empezaron, digamos, fai, o tempo pasa rápido, pero 2 ou 3 semanas, o sea que todavía lle queda moito traballo por facer. O que van a intentar é facelo como están, dunha maneira parcelada, para intentar que a praia poda seguir usándose. Tamén hai que recordar que toda esa zona do Cadillo pois está na, non no areal máis pegado ao mar, sino na parte principal da praia. Así que, bueno, que están intentando, como decía, traballar dunha maneira parcelada para que a praia este totalmente operativa todo o verán. Eu sei que hai unhas determinadas, ou pode haber unhas determinadas molestias, pero seguro que vamos a poder seguir disfrutando a nosa praia este verano. Señor Valera, se lle parece, como nos queda unha derretaíla de obras e a ver que de proxectos que nos conte, se lle parece, facemos un pequeniño alto, que participen tamén, que entren os nosos copatrocinadores e volvemos un instantiño, lle parece? Perfecto. Facemos un altiño, en un par de minutiños estamos aquí ou antes. Así que non me perdan, hasta ahora mismo continuamos falando de Vila García de Arousa co seu alcalde, con Alberto Varela. Programa ofrecido por dos negocios, cada entrega conta. Galliport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galliport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, sino a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu objetivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey y Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Pues ya estamos de nuevo con todos ustedes y continuamos con alcalde y continuamos repasando, entre otras cosas, moitos dos eventos que están previstos, que se van a producir neste verán, pero outros que se produciron. Eventos deportivos. Este fin de semana non só o Madrid a nivel ganaba, o Madrid grande ganaba Champions e fichaba a Mbappé, sino que no Campo da Lomba o Madrid juvenil ganaba o torneo Cidade de Vila García, ¿no? Fabuloso torneo e, ademais, con moitísima participación de público. E co corazón dividido para o madridista, porque pola noite se alegrou de que, dende logo, pois, o Madrid ganase a final da Champions, un que é madridista, ten que decilo, pero, dende logo, polo día, pois, vendo xogar ao Madrid con el Arosa, e que lle ganou o Arosa, dende logo, pois, foi aí uns sentimentos encontrados. Pero a realidade é que hai que decir que é certo que un torneo
que é un luxo, porque hai moitísima xente de moitos lugares de España que tiveron oportunidade de coñecer Vila García, pero que nese mesmo fin de semana houve outro torneo en Vila Xoán, femenino, sí, e que houve outro torneo tamén do EDA en Faxilde, e que tivemos tamén, se me está esquecendo, algún torneo máis, porque houve... A realidade é que Vila García ten moitísima actividade, tanto deportiva como cultural, e que durante todo este tempo, en Semana Santa, Vila García estaba chea de xente, e agora outro fin de semana volve a estar a nosa cidade ateigada de rapaces, pero que o fin de semana anterior tamén había un torneo dos ingleses que encheu a nosa cidade. E outro día non había máis que ir por calquer lado de Vila García para que veísemos a cantidade de chavales que ademais veñen acompañados polas súas familias. E despois, xa me acordei, o último evento que tivemos ese día, pero non era un evento menor, dende logo foi aproveitar as infraestructuras que se acababan de realizar na zona da Coca, da Florida, que se fixo aí unha instalación de Pump Track, que o que nos permitiu, dende logo, foi que fóramos parte dese campeonato galego de Pump Track, na que durante todo o día, aínda que competían coa final de Champions polos horarios, dende logo tamén foi outro motivo máis para vir moita xente a nosa cidade, pero que dentro de pouco tamén temos un campeonato mundial de vela. Vila García, eu creo que... Creo non. Hai dúas cousas na que non hai ou ningunha cidade en Galicia, me atrevería a decir, incluso das de maior poboación, que podan competir coa nosa cidade, con Vila García, agora de organización de eventos tanto deportivos como culturais. Porque non é que sexa unha, é que durante todo o ano, prácticamente todo o ano, que hai eventos organizados polas administracións, polo Concello de Vila García, ou senón pola iniciativa privada, porque hai moito talento en Vila García, tanto deportivo como cultural, e nos fai, eu creo, que un dos puntos fortes da nosa cidade, que é imposible que veñas a Vila García e digas que te aburres, porque tes actividade, como decía, ao longo de todo o ano. É un maravilloso escaparate, unha maravillosa campaña de promoción turística e de cidade, ¿no? Porque isto non habría cartos de pagalo. Outro día falábamos na rolda de prensa e falaba o concelleiro de turismo, eu facía a mesma reflexión, que isto é un turismo deportivo que, dende logo, é unha publicidade innegable. Outro día tamén, pois imaginadevos tamén, no evento do Arosa, no torneo do Arosa, pois estaba tamén, había fillos de xogadores do Madrid, había persoas famosas no campo, expoñendo nas redes sociais as maravillas da nosa cidade. Pero que eso fai, evidentemente, se fai unha persoa famosa, como neste caso era unha periodista, como era Sara Carbonero, pois, dende logo, ten unha maior repercusión, claro. Pero que todos os pais e nais que veñen acompañados polos seus fillos están falando ben da nosa cidade. Eso mesmo que pasa nos eventos deportivos, sobre todo canto máis pequenos son os rapaces, tamén é certo, tamén pasa cos eventos culturais. Agora rematan estes deportivos e dentro de pouco, esta semana empezamos coa Cidade do Libro, pero que despois vai a chegar o Class Class, e despois empeza coa Lantifés, e despois as Revenidas, e despois o Curtas, e despois o Meixa Rock, e despois... Vila García é actividade, talento cultural e deportivo, dende logo é eso, temos que sentirnos moi, moi orgullosos os Vila García. Sempre se dice que Vila García, tendo todas estes potenciales, lle falta aposta, digamos que privada para capacidade hoteleira, ou porque está moi absorbida, moi poucos quilómetros, con moita oferta? Ben, primeiro, temos que facer unha reflexión, todos se o sabemos, que é dicir, vivimos na zona máis turística de Galicia. O Salnés, non hai outra zona de Galicia que poida competir co Salnés. Non, por suposto, é que temos máis camas hoteleras no Salnés que as sete cidades galegas xuntas, que se di pronto. Ten máis camas hoteleras o Salnés. É certo que hai concellos nas que levan apostando durante moitos anos polo turismo e teñen moitas infraestructuras hoteleiras. Vila García, de logo, ten moitos visitantes e moita xente que ven a pernotar na nosa cidade, pero fai de outra maneira totalmente diferente, que en Vila García hai moita segunda residencia. E algo que é unha novidade que antes non había, sempre houve alquiler turístico, pero, dende logo, hai novidades agora que o fan as novas tecnoloxías que cambian os hábitos da xente. Agora xa conocemos plataformas de alquiler
non vamos a facer pois aquí non vamos a nombrar nunha concreta, pero dende logo calquera sabe que pode entrar en internet e buscar alquiler turístico en calquer sitio de España. Eso dende logo unha competencia difícil de asumir por parte dos hoteleros, evidentemente, e supoño que esa é unha das principais razóns que lle retrae agora de facer unha inversión tan importante como debe ser a construcción de un hotel. En que consiste a Cidade do Libro que é o vindeiro fin de semana, se non me equivoco, e que ademais participa un montón de colexios, non? Ben, primeiro que a Feira do Libro de Vila García, como por exemplo tamén o Clas Clas, que ten cousas diferenciais, non se poden comparar coas feiras do libro tradicionais de outros lugares. Ten cousas que os fain diferente, que iso fai ademais que moitos dos autores que veñen queiran repetir, e nos pidan que queiran repetir porque é diferente. Por exemplo, que fai diferente a Feira do Libro de Vila García, ese Cidade de Libro, que as outras feiras? Pois esas charlas que se fan a última hora da tarde no Solporna, que en vez de unha feira do libro tradicional, tes a oportunidade de coñecer un autor que che firme rapidamente, como moito intercambiar o escoitalo durante dous ou tres minutos. Aquí teñen a oportunidade de estar a dous, tres autores con un periodista na que están mantendo unha conversa ou falando o seu libro de algún tema de actualidade que, dende logo, pois é algo, é un auténtico luxo e te dá un pouco máis para degustar aos teus escritores favoritos. Se aposta tamén porque teña unha temática diferente cada día. Un día se vai a falar ou se vai a centrar na novela negra, outro día estás falando de poesía, outro día estás falando de activistas, outro día estás máis centrado no talento local. E ao final o que vamos a conseguir, dende logo, é pois mezclar autores moi recoñecidos, moi recoñecidos do panorama nacional, con tamén, pois dende logo, talento local que tamén o temos ás portas. Así que, bueno, empezamos agora, xa está esta semana que ven, e dende logo Vila García vai a centrar a partir de aí pois os ollos culturais de non solamente de toda Galicia, senón me atrevería a decir de toda España, porque era o que falábamos fai un momento. Non é solamente a Cidade do Libro, sino que despois enganchamos con un festival de música clásica que empeza a sonar por moitos sitios de Europa, e despois diferentes actividades ou eventos, como decía fai un momento, como a Lantifest, como a Revenidas, como Curtas, como a Meixarró, como a Lenfest, bueno, como Folno a Lobre, Vila García é cidade de música e deporte. E para facer deporte hai que arranxar campos de fútbol, non? Mellorar as instalacións, os pabellóns deportivos. Como está a reforma ou a mellora no campo de fútbol de Manuel Jiménez? Ben, se leva feito un esforzo inversor estes anos en deporte que eu creo que tamén pois poucos sitios ou poucas cidades poden decir que se este tan pendiente do deporte. Falamos fai un pouquiño do pabellón de Fonte Carmoa, que está, bueno, ao longo destas semanas rematarán esas obras e veremos un pabellón totalmente novo. Pero é que tamén pois se vai a renovar, se está ahora traballando para que se faga ahora durante o verán, esa reforma do Manuel Jiménez, cambiar a herba artificial que fai, detalle fai, con un importe aproximado dos 160.000 euros que se aproveitan os remanentes, por certo, tamén. Neste caso, a oposición, o Partido Popular de Vila García, nos están demandando continuamente reformas en instalacións deportivas, dicindolle a xente que hai que facelas, e cando hai que apoyalas no pleno, cando hai que poñer os cartos en riba da mesa, en ese momento se olvidan da súa promesa e non as apoyan. Eso, bueno, non sei se é tratar de enganar a xente ou, dende logo, pois tratar de desgastar un goberno municipal. Se a ti te están importando o esforzo, se se está demostrando por parte do Concello de Vila García que se está facendo un esforzo moi importante en deportes por riba dos 3 millóns de euros, dende logo, cando tes que arrimar o ombro, cando tes que ter, neste caso, non é sentido de Estado, sino un sentido de cidade, sentido de vilagarcianismo, o que tes que apoyar esas infraestructuras, porque estábamos falando do pabellón de Fonte Carmoa e do Manuel Jiménez, pero que tamén se vai arranxar o campo de Verdón, e que tamén se vai arranxar, porque nos habíamos posto, porque foi unha demanda dos clubs, o pabellón de Carril, pero que tamén se van a facer reformas no Maripaz Vilas, as que nos están pedindo os clubs. É dicir, se están facendo investimentos en deporte como non se fixeron nunca.
o que non se pode decir, repito, é se está reuníndote con clubs ou asociacións de veciños tamén pedindo que se arregle un bache dunha estrada, e cando hai quiro pleno, cando hai que aprobar orzamento, cando ti tes que aportar a túa parte, dende logo non a respaldas. É moi fácil. Outro día decía un dos portavoces da oposición que gobernar era moi sinxelo. É dicir, gobernar, os que temos experiencia, sabemos que non é sinxelo. O que digo o contrario, que non gobernou nunca. É moi difícil, en todos os ámbitos da vida. Pero, dende logo, me parece máis fácil criticar ao goberno sempre, dicindo que non está facendo, que non é necesario que faga cousas, e despois, cando tes que aportar a túa parte, pensar en unha estrategia electoral e non apoiálos a mira corta de tratar de desgastar un pouquiño o goberno e decir que non está facendo as cousas ben. Afortunadamente, non todos os grupos da oposición son así. Hai quen critica o goberno cando ten que criticalo, por suposto, nunca acertamos todos, erramos como todos en calquer traballo, pero, dende logo, hai outros, afortunadamente, que estarán dispostos a arrimar o hombro no beneficio de interese xeral da cidade de Vilarcia. Temos que falar da ampliación da piscina municipal, ¿no? Non só no cambio dos vestiarios, sino que da ampliación, esa nova nave ou, que supoño que vai ser un cambio importante, tamén na calidad dos servicios, sino investimento. Ben, é certo. De momento podemos estar disfrutando dunha reforma tamén moi esperada, moi desexada, porque, pois, como decíamos, como o pabellón de Fonte Carmoa, que era un luxo... As obras, Sí, por suposto, pero é que decir, temos luxos en Vilarcía, temos poucos tamén, ningún concello ou comarca ten as infraestructuras que ten Vilarcía, porque iso é entendible, somos a poboación, ou sea, somos a cidade de maior poboación, pero é que competimos con cidades con moitísima máis poboación que teñen o mesmo número ou menos de infraestructuras deportivas que ten a nosa cidade. Iso é gracias ao esforzo de moitos vilarcianos e moitos gobernos municipais. Pero esas infraestructuras se van poñendo bellas. Pasou o pabellón de Fonte Carmoa e pasou a piscina, que parece que se lle deu un lavado de cara aos vestiarios, e non, foi unha reforma moi potente para resolver ou tratar de modernizar a instalación que xa tiñamos. O que máis se ve son os vestiarios, pero, dende logo, houbo reformas para mellorar a climatización e o funcionamento da piscina. Pero temos outro objetivo moi importante, evidentemente, que é a ampliación da piscina municipal. Para iso se fixe un proxecto, para iso se conseguiu parte da financiación, pero todavía non está o traballo completo, que evidentemente un importe moi moi elevado, facer unha piscina igual que un pabellón, estamos falando non de 1 millón de euros, sino de 2 ou 3 millóns de euros como mínimo. É un investimento moi importante para unha cidade, e non é fácil conseguir toda esa financiación, eso que está traballando o Concello de Vilarcía. Se conseguiu parte gracias á anterior Deputación de Pontevedra, na que fuimos a concurrencia competitiva porque sacaron uns remanentes e gañou o Concello de Vilarcía co seu proxecto, e agora temos que completar esa financiación para que sexe unha realidade, porque é certo que, como temos moitos deportistas e moitos clubs practicando moitísimas disciplinas, tamén temos natación e salvamento e queren, pois, a posibilidade de ter non unha piscina exclusiva, porque iso é imposible, pero sí ter máis espacio para que os seus deportistas poidan practicar e despois compatibilizalo con aqueles que van ou vamos a practicar na natación dunha maneira máis amateur e máis relaxada, e que, dende logo, poidamos dar servicio tantos que queren estar allí relaxándose e disfrutando un rato como aqueles que queren facer un deporte dunha maneira máis profesional. Unha data ten máis ou menos aproximada para nova ampliación da piscina? Non, si algo me deu a experiencia tamén é que, decir, aventurar datas nas administracións é moi moi complicado. En este caso non solamente licitación, sino é certo que hai que unha parte que é moi importante, que unha vez que tes o proxecto, que sabes de todo o que estás falando, de todos os cartos que estás falando, e que, ademais, é certo que houve algo que nestes anos ocurriu, que foi unha inflación, que aumentou o precio dos materiais, e o que antes costaba, pois, 10, agora casi custa 20. Entón, eso, evidentemente, faixe que as obras custen máis, e que, se neste caso non tes a financiación completa, o que tese que buscara. Lógicamente, moitas infraestructuras deportivas que van a ter un cambio nos vindeiros meses ou nos vindeiros días, e... Nos queda tamén, porque ademais incluso os compañeros de Corporación do BNG tamén lle piden que, bueno, que atenda
as obras de arte que están nas rúas, entre elas a zona da Baldosa, ¿no? Que é onde máis están. Que se pode facer aí, cale, que ten o concello ahora mismo na cabeza? Ben, primeiro, é certo que pois están moi deterioradas. Aí interviñeron moitos artistas diferentes, a dificultade desto é falar con todos, ver se están dispostos, ver se están todavía desafortunadamente todos vivos, e se estarían dispostos a tratar de facer unha rehabilitación desas obras. É algo tan, digamos, tan chamativo e que foi tan simbólico no seu momento que o que, dende logo, pois non se quere de repente poñer aí unha lousa de pedra que armonice co resto, pero dende logo que tape algo que eran unhas algo moi significativo da nosa cidade, porque outra das cousas que dende logo temos que presumir, ou falábamos outro día coa exposición que está na Sala Rivas de Chaves, na que estábamos falando do talento local que ten Vilarcía tamén, en toda esta zona, tamén en pintura, tamén en escultura, tamén en diferentes artistas que fan, pois que impulsaron o seu día a que se puxera en marcha esa Sala Rivas e que, dende logo, nos fan tamén un referente cultural na nosa cidade. Eu sei que os artistas van a tratar de colaborar moitos deles para poñer eso en marcha, dende logo se vai a traballar para que volva a lucir, non sei se da mesma maneira, porque ao mellor nin eles mesmos se poden acordar en moitas ocasións de como era esa obra, pero si se lle pode dar unha volta para que luzque e poidamos presumir dos artistas locais que temos na nosa cidade. E falando de reformas, outra das cousas que, aínda que non sexa demasiado elevada a inversión, pero si ten moita importancia, que é a reforma da Praza de Verdura e o Mercado de Vilaxoán, ¿no? Porque isto favorece, lógicamente, as interaccións entre os veciños. Sí, a Praza, ademais, de abastos de Vilaxoán, non o calificaría como un investimento menor, porque estamos falando dun investimento de 200.000 euros. É certo que durante estes anos se ha feito un esforzo moi importante na Praza de Abastos de Vilagarcía para tratar de modernizala. Agora tamén se rematou. Falta o traslado, pero se remataron xa o que a obra civil da Praza de Abastos de Vilaxoán. Se fixeron tamén reformas no seu día na Praza de Verdura e se mellorou todo o entorno, porque lembremos que era totalmente diferente e agora hai unha rúa que antes non existía e se cambiou esa configuración. E de feito se vai a traballar tamén na zona de atrás, da zona máis peonil, para tratar de compaxinar esa carga e descarga dos camións da Praza de Abastos con o tránsito, o paso de peóns, porque, de logo, o material está moi deteriorado. E se acaban de poñer tamén cargadores eléctricos como punto de modernización e tamén paneis solares na plaza. É dicir, se leva feito un esforzo, mellor dito, moi importante en reformar as diferentes prazas de abastos que ten a nosa cidade. Agora, eu creo, o é momento do que temos que dar tamén unha voltiña máis a como se presta ese servicio, para posibilitar que todos poidamos ser clientes da praza. Por eso tamén se vai a poñer a disposición dos traballadores e traballadoras da Praza de Abastos un coche eléctrico que lles facilite ese reparto a domicilio, para que poidan facer unha competencia ás grandes infraestructuras, aos grandes establecimientos, que, dende logo, unha das rivalidades que poden ter as Prazas de Abastos. Nós temos moi claro o importante que son, sabemos que un punto de atracción non solamente a nivel turístico, senón tamén, pois, dende logo, que é unha zona moi valorada polos propios vilarcians, e por eso, como decía, se fixo ese esforzo e se vai a seguir facendo un esforzo inversor nos próximos anos. Pois, fixemos un bo repaso, pero non sei se, que, ainda que queden moitas cousas no tinteiro, porque Vilagarcía ten moitas máis cousas, pero... Nos quedaría tamén, se me permites, Antonio, sí. Nos queda tamén o esforzo que se le ha feito durante estes últimos meses, porque esa tamén é de unhas cousas que se fala moito cando todo vai no centro das cidades, se le ha feito un esforzo e inversor no rural de máis de 1 millón de euros, xa solamente falando dos últimos meses, porque se le van feito investimentos tanto en saneamento como en recolle pluviais, en cornazo, en bamio, se le van feito pois arranxo de máis de 40 camiños e tamén de medidas reductoras de velocidade en Aralde, en Galáns, na Torre, en Rubiáns, en Trabanca. Se le ha feito, estamos agora coa obra da Meixeiras, que tamén era moi demandada por os rapaces que van a estudiar ali ao Cotarelo.
será feito si facemos números concretos. No rural todo pouco, eh? Si facemos números de o que se leva investido nestes anos no rural con respecto ao centro da cidade, se pode demostrar que se fixo máis investimento no rural. É certo que son actuacións en moitas ocasións que se ven menos que no centro, e por eso, dende logo, ese tópico por parte da oposición de que non se está facendo suficiente no rural. Os veciños do rural saben que poden contar co goberno municipal de Vilarcía. Seguiremos traballando porque todavía quedan moitísimas cousas por mellorar. E quedan 3 anos por diante. Sí, por suposto, levamos o primeiro ano, todavía queda un longo camiño por recorrer. Bueno, pois última intervención, se lle parece, señor Varela, para remarcar algo do que dixo ou do que non lle preguntín. Non, creo que esa, como ti decías ben, esa reflexión que fixeches, pois, dende logo, toda esa balanza que fixemos este ano é bastante completo, ainda que quedaría moitísimas cousas. Pero, dende logo, a reflexión é ben sinxela, o levamos dicindo durante moito tempo. Temos a sorte de vivir nun paraíso, nunha zona privilexiada, non solamente Vila García, sino en todo o Salnés. E, dende logo, como alcalde de Vila García, teño que decir que Vila García é unha cidade atractiva, que está sendo recoñecida por políticas de movilidade, por políticas deportivas, por políticas culturais, que ademais temos a sorte de estar situados onde estamos, e que agora as novas conexións do tren nos están dando unhas ventaxas competitivas que temos que ser quen de aproveitar nos próximos anos. Foi un placer contar con vostedes nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moitas gracias, moi boa noite. Nada, moitísimas gracias a todos vos. Nos vamos a publicidade e dentro dun instantiño recibimos da man dos copatrocinadores que fan posible este programa e outros, a Matías González, portavoz do Partido Popular no Concello da Illa Garousa. Non o perdan, hasta agora mesmo. Creo... Programa ofrecido por... Así que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, sino a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu objetivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey y Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. ¿Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Pois de novo estamos con todos vostedes, llamamos a boa noite e a benvida a Matías González, portavoz do Partido Popular no Concello da Illa Garousa. Moi boa noite, benvido, como estamos? Moi ben, boa noite, encantado de estar aquí con vos. Bueno, primeira entrevista desde que empezou este programa e primeira entrevista para vostede, e supoño que tamén primeira situación así de... É a primeira vez que está neste plató e con este tipo de entrevistas, non? Sí, é a primeira vez, si teño feito algunha así... Pero bueno, por teléfono, que logo sale en papel no periódico, pero non, é a primeira, bueno, así en directo. Bueno, pois,
Fágame unha pequena valoración das eleccións do pasado mes de maio que se presentaba vostede por primeira vez como candidato. Bueno, pois a ver, eu creo que foi un resultado para nós bo, non todo bo que nos quixéramos, porque a nosa idea era gobernar, pero bueno, xa sabíamos que era ou todo ou nada, non? Uh-huh. Se non chegábamos e non acadábamos o que é a maioría absoluta, pois sabíamos que íbamos a estar na oposición, a pesar de que pois o Bloque decía que non, que eles se presentaban para gobernar eles, non para gobernar con ninguén. Bueno, nos xa no momento en que saleu o recuento e vimos que non chegábamos a 6, xa nos esperábamos isto. Como decía, non, o Bloque decía que non, que eles presentábanse para gobernar eles, non para gobernar con nadie, pero sempre foron na illa, pois sempre foron a muleta do PSOE, non? As veces que o PSOE pois estuvo aí que sí que non, pois eles sempre lle deron o apoio. Esta vez pois vese que en canto falaron de cartos e acordaron o salario, o candidato do Bloque xa se lle olvidou de gobernar. E como valora ese acordo entre tres? Recordemos para a audiencia, a Illa de Arousa conta con cerca de 5.000 veciños, habitantes, 4.850, Partido Popular 5 concelleiros, Partido Socialista 3 e Bloque Nacionalista 3. Entre estos 3 e 3 son 6, que son o acordo de goberno e tal. Como valora a composición do goberno, os liberados, o coste que ten para a Illa de Arousa e toda esta situación? Sí, bueno, pues como xa acabo de decir un pouco, non antes o BNG presentábase para gobernar por eles, pero parece que en canto equiparou sueldos co alcalde xa lle chegou, xa se conforma, xa gobernar xa non é unha prioridade. A ver, realmente pois pasamos de ter un gasto de un alcalde e dúas liberacións que tiña o PSOE, que vendrían sendo sobre uns 70.000 euros, máis menos, a ter dous alcaldes de 40.000 cada un, que son os dous alcaldes xa superan o que tiña antes o PSOE, máis dúas liberacións, unha do PSOE e unha do Bloque, que están por encima dos 100.000 euros entre os catro. Claro. Parecenos pois un sobrecusto para o concello. Que valoración fai deste ano de legislatura deste bipartito? Que hai de feito? Que hai do prometido e que se está facendo? Do prometido nada, se che son sincero, creo, non esperamos máis. Sinceramente, pois xa vos que vos movedes un pouco no mundo da prensa, pois xa vedes que saltan noticias continuamente donde o Bloque lle achaca o PSOE, botanse cousas en cara. Digamos que é un goberno que a nós nos parece pois inestable para o concello, non? Creemos que a Arousa necesita avanzar desde fai moitos anos, leva moitos anos estancada, necesita avanzar. O goberno que temos ahora mismo non ten vistas a avanzar no pueblo, ou esa é a nosa perspectiva, desde logo. A situación política xerada por unha situación particular súa e un erro, unha condena que tuvo e agora volver a integrarse no PP, fai pois aproximadamente un mes, mes e algo. Sí. Que lle supuxo, pudo ter algún peso na campaña electoral, bueno, que lógicamente foi usado pola oposición, pero pudo ter algún peso cos veciños da illa. Como se atopa vostede e que valoración fai a día de hoxe? Non creo, peso político, que nos pasara factura no resultado non creo, non, porque ao final estamos falando dun concello, como dixestes, de 4.900 veciños que todos nos conocemos, que todos sabemos quen é quen, e ao final pois a xente conoce, non, as persoas. Eu considerome pois que son unha persona que nunca foi unha persona problemática no pueblo, entonces creo que esa é un pouco a visión que hai sobre min. Logo pois olle, xa pois a uns caes mellor e a outros peor, non, pero en liñas generales eu creo que no pueblo non. Quizás o que é o entorno, a cousa mediática, non, cando sale na prensa, na televisión e tal, pois sí que che dache unha magnitud que bueno, eu personalmente pois eu non o levin mal, quero decir, porque eu sabía que eso estaba aí. Quizás ao mellor pois o meu entorno, a miña familia, a miña parexa, pois quizás o pasan un pouco peor, non? Pero
eu sempre estuve tranquilo con quen son, sigo estando, e se che dixo no pueblo, ao final todos sabemos quen é quen, e penso que non repercuteu no resultado das eleccións. É bo que o Partido Popular se houbera dado ese paso para reintegrálo e pasar páxina? Home, pois, pola miña parte é satisfactorio, non? Porque creo que é xusto que sea así. Creo que o partido pois acertou pois tendo en conta a petición dos meus compañeiros, porque isto foi feito a petición dos meus compañeiros, e logo pois o partido atendeu esa solicitud, e alegrome pois que haya reconsiderado a situación e que me hayan volto a reintegrar. Bueno. Os orzamentos para este ano aprobados en xaneiro, 4,3 millóns. Máis ou menos Partido Socialista e Bloque, PP e abstención. Que se pode facer con isto que está facendo o Concello? Bueno, eu creo que o presupuesto pois, xa se vai nos gastos corrientes e no personal, xa se vai o presupuesto, xa non hai máis. De feito, pois mira, de inversións con fondos propios, é o 1 e pico% do presuposto, e se son 78.000 euros do presuposto, digamos, con fondos propios do Concello que destinan a inversión, 78.000 euros, vamos, non, é que non che dá pa nada. É dicir, todo o que se poida facer no Concello vai a correr a cargo de outras administracións que poidan coller alguna subvención, pois que a Xunta faja algo, que a Diputación faja algo, que o Goberno Central faja algo, pero... destes presupuestos é un copia e pega do ano pasado cunha subida de impostos en algún imposto hasta o 50% que xa os veciños aí está chegando ao bolsillo vamos, uns presupuestos que non se pode esperar nada deles. Que necesita ella, señor González? Uf. pois, un par de minutos. Sí, pois necesita bastantes cousas. Como che decía antes, eu creo que é un pueblo que desde que somos concello propio avanzamos moi pouquiño. De feito, pois mira, a única obra pois así considerable que fixera o concello, que se tuvo que empeñar en 1 millón de euros para arreglar o regueiro. É o único. Obras de entidade, faltan nos servicios, a bandeira do seu proxecto electoral, vamos, das promesas, era o pabellón deportivo. Todos os anos sacan unha partida de cento e pico mil euros para comprar de terrenos para facer un pabellón. Levamos vendo esa partida nos presupostos desde o ano 2000, e ainda non temos terrenos, temos cero terrenos. Ao final, os rapaces non teñen donde xogar. O Paseo Marítimo, por exemplo, se coñeces o Paseo do Cantiño, pois está en un estado que é necesario pois rehabilitalo, reacondicionalo. Todos nos basamos en botar a culpa á Xunta, porque a Xunta non fai nada, porque a Xunta... Ao final, o caso é que na Arousa non temos. Non hai... Despois, bueno, pois... Agora queixanse pois tamén do turismo de playa, non? Da cantidad de xente pois que nos ven a visitar. A min, por un lado, pois enorgulléceme que a xente veña, porque realmente creo que somos un pueblo, si non o máis bonito de Galicia, por naturaleza un deles, por naturaleza somolo, non? Uh-huh. Entonces ese turismo vámolo a ter si ou si. Os da illa teñen dereito a dicir que é o máis bonito do mundo, Bueno, pero non quero que se sinta ofendido nadie, non? Eu pa min é. Pero quero dicir que é un turismo que pola singularidade que temos, vámolo a ter sempre. Temos moitas praias, se fai bo tempo, pois a xente gusta ir á illa, non? Pois queixámonos do turismo de playa. Non, o que hai que facer é ordenalo, e darlle posibilidade de aparcamiento á xente, e ter as playas limpas, Vamos, hai moitas cousas que facer na Arousa. Cal sería o modelo turístico para o Partido Popular? Quero dicir, faltan campings, faltan instalacións, faltan hoteles, faltan cousas que recollan os cartos dos turistas, porque se solo vou á playa, levo a Neveriño ou Bocadillo e marcho... Non fixastes nada, non deixastes nada no pueblo, quero dicir, non? Sí, é verdade.
Por exemplo, pois en hoteles non temos os dous que temos, pois son hoteles que xa son antigos, que están no centro, que non están mal, pero a capacidade que teñen é moi pequena, pois podría haber un hotel en condicións como hai en outros municipios. Campings, pois tamén só hai dous, bueno, ahora tres, que se instalou o glamping, está traballando bastante ben, pero sí é verdad que facer... Hai que facilitar urbanísticamente o crecemento. Sí, esa é outra. Pero quero che decir que ti lle deas a xente posibilidad de aloxarse na isla, vai a facer que pasen os días ali, que o comercio local se repercuta en él, ou ao final, como decías ti, que non simplemente che entren a mañán e se vayan a tarde, non? Que deixen cartos. Si é verdad que falta aloxamiento na Illa de Arousa. En canto ao que me dís do suelo, é verdad que, pois, bueno, que o Pol, cando entrou o Pol, pois non nos fixo ningún favor, sí. É verdad. Pero bueno, xa antes, o Concello, antes de que entrara o Pol, o Concello xa creara as áreas de reparto, que tampouco non lle fixo ningún favor aos veciños. De feito, hai áreas de reparto que levan 20 anos paradas e se giran paradas e non se desarrollarán nunca. É dicir, hai algún área de reparto que pode estar ben, que pode ser beneficiosa, e hai algunhas que ao mellor o que tese que reconsiderar e darlle para atrás ao que fixestes mal, pois facelo ben. O Pol, pódense facer modificacións. Podes, o que pasa é que hai que elaborar un proxecto, hai que presentarlo ás administracións competentes para que cho aproben e que che deixen pois ao suelo que en este momento non lle podes dar uso, pois que lle poidas dar. Hai que querer e hai que traballar. E que está a parte que lle corresponde ao Concello de mantenimento, sendas, carrís bici, pistas deportivas ou aire, como se mantén isto, como digamos que como entre comillas paraíso que ven sendo a illa? Como se mantén, en que estado está? Claro. Bueno, mellorable. No desbroce, por exemplo, parece que lle costa bastante, pois eu aparte vivo nunha zona que vai hacia o Parque Natural, hacia Carreirón, unha zona que en este tempo pois empeza a ser moi transitada, e comen charsilvas en moitas partes. Tamén son usuario pois da pista deportiva que hai, de tenis, é un desastre, porque as redes están rotas, e vas xojar o tenis ali e acabas recollendo bolas na playa. O mantenimiento é moi pobre, moi pobre das cousas, sí. E instalacións deportivas, parques públicos, playas, limpeza, bandeiras azules, o Concello traballa nesto, ten dota de servicios. Playas, bandeiras azules, creo que as perdemos todas, se non me equivoco. Tiñamos polo menos dúas, unha no Bao e outra na área da Secada, e creo que as perdemos porque non dixo o alcalde que non hai vigilantes. Perdemos dúas. Parques, bueno, o Regueiro, pois, acabano de remodelar fai un ano, está bastante ben, de momento, pero o do Bao é lamentable. Tornillos ao aire, tablas rotas, é dicir, eu ao meu fillo non o pondría a xogar ali. Aos 5 minutos igual tens que escapar con el pós al Nés. Xa che dixo, parques o Regueiro, pois está bastante ben. Pistas, non hai pistas. Os rapaces non teñen donde xojar unha patina. Os rapaces, é máis eu, que considerame xoven e considerame que ainda teño dereito a ir xojar un partidinho cos amigos de vez en cando. Ou cos rapaces, ou cos fillos. Cos rapaces, non hai. Os rapaces están indo ao campo de fútbol da Bouza, campo municipal, e saltan a valla, e xojan dentro, porque non teñen donde darlle dúas patadas a un balón. Edar, a estación depuradora, convenio do Concello IACUAES, 2 millóns de euros aproximados, e onte se firmaba, ou estes días se firmaba ese acuerdo co delegado do goberno con visita á illa. Que supón isto e que importancia ten para o Concello? Home, pois importancia, fíjate ti si ten importancia, pois que estábamos a punto pois xa de que a Comunidade Económica Europea empezaran a meter multas.
pois un proxecto que se deixou quedar no caixón porque non había cartos, pero despois, sin embargo, pois empeñámonos para arreglar o regueiro, é dicir, a ver cal é a prioridade, non? Porque si un pueblo que vive do mar, como somos nós, é donde o mar ahora mismo pois non está pasando ben, porque os mariñeiros e as mariscadoras non están pasando ben, e ti tes unha depuradora pois que está contaminando a ría, creo que o principal interesado eres ti, e non decir que non tes cartos aos dous anos pois que te empeñes para arreglar un parque, non? É decir, creo que é un proxecto que se tiña que haber acometido xa fai uns anos, e bueno, pois acométese agora, é moi necesario. Fai unhas semanas o Manuel Suárez, o primeiro tenente alcalde e portavoz do BNG, decía que deseo, lógicamente, deixa de os gobernos anteriores. Claro, é fácil botarlle a culpa aos de atrás, sempre. Bueno. Manuel Suárez agora está aí, el tamén é responsable do que pase agora mesmo na Arousa. Saneamento, que está bastante... Bueno, que obras de saneamento necesita? Parece ser que moitos dos problemas desta edar. Que agora mesmo pois contamina, veñen acarreados dun mal saneamento xa, non? Porque creo que cando esta edar se fixo, creo que se tratou de explotar ao máximo o saneamento que había, non se acometeu un saneamento adecuado para edar, entonces creo que moitos dos problemas veñen de aí. Pois é necesario, e parece que Aguas de Galicia, non, que lle vai a cofinanciar un pouquiño o saneamento ao concello. Chan industrial, que necesita a illa para, lóxicamente, ter non grandes industrias, non grandes parques ou industriales, pero si necesita apoyar a industria do mar. Sí. Necesita tela ao lado. Debería, sí. De feito, eu creo que na Arousa, pois mira, eu son xoven, eu teño 36 anos, e recordo, pois, mínimo, tres. Depuradoras 3, 4. Agora, pois, creo que queda unha e outra, pois, a medio rendimiento. Teñen ali os pilóns, utilizanos para meter algo de marisco, pero pouca cousa. Pois, claro que necesita. A illa sempre foi un concello pois, que viveu do marisco. Pois, antiguamente, pois, os homens iban ao mar e as mulleres iban á fábrica, non? Traballou moito da conserva. Pois, non xe sabría decir cal é o motivo realmente por que non se apoia si sei que pois, que Dardo, que era a principal, agora está en Vilanova. Na illa non está. Cando, si é nosa, podíamos la tener. E a pequena empresa, o pequeno comercio, a hostelería, asociación, se impulsa, se axuda, se promociona, se... O pequeno comercio tamén está nunha situación pois, delicada, non? Xa sabemos pois, como avanza a sociedade, pero sí creo que é importante pois, escoitalos, e non só escoitalos, sino atender as súas demandas, non? Porque si eles teñen unha asociación de empresarios, eles, entre eles, falarán e buscarán cal é pois, o mellor camiño para enfocar os seus negocios, non? Entonces aí é onde creo que o Concello pois, ten que estar do lado deles e da man deles e colaborar con eles. Pois mira, a toda esta xente, pequeno comercio, hostelería, cando estuveron cerrados polo COVID, pois o Concello non tuvo nin a dignidade de perdonarlle os impostos do lixo. Que xa me dirás ti a min que genera si tes a porta pechada. Pois nin esa sensibilidade con eles tuveron, non? Entón, creo que ese non é o camiño por parte do Concello. O Concello ten que estar con eles, e ten que escoitalos, e logo axudarlles. Política de xestión do Concello coas administracións superiores, coa Diputación e coa Xunta, que estamos chegando ao final do remate do tempo, señor González.
Eu todo escoito queixas, das outras administracións. Sin embargo, pois a Diputación, non, agora co Plan Máis Provincia, resulta que cando enxajuamos o que lle dou o ano pasado o Plan Concellos de Carmela Silva, co que aporta este ano o Plan Máis Provincia de Luís López, pois vemos que a aportación é superior este ano, non? En canto á Xunta, pois sempre estamos igual, nunha guerra ca Xunta, cando eu creo que non convén, non? Pois convén levarse ben co resto das administracións, levarse ben cos concellos veciños, non criticar, porque ao final, a ver, eso pois non che leva a ningún camiño, non? Eu creo que sobre todo o que fai falta é traballar, é poñerlle voluntad ás cousas, é ter voluntad porque as cousas se fajan, e non estar sempre pois pinchando e buscando a confrontación. Señor González, acabase o noso tempo, pero ten a última intervención para remarcar algo do que dixo ou de algo de que eu non lle preguntei. Que lle gustaría decir para rematar? Home, pois un pouco o que falaba antes, non? De que a Arousa necesita avanzar, porque ti miras, eu xa che dixo, no pouco período de vida que teño, eu Vilanova acordo como avanzou. Eu estudié en Vilanova, e vim Vilanova fai 15 anos, e vexo agora, e avanza. E non digo Vilanova, porque é Vilanova, porque é o Partido Popular, ou porque... Non, porque Vilanova avanzou. E, na dirección que quer ir Vilanova. Non, é que nós non queremos ser como Vilanova. Non, é que nós non temos que ser como Vilanova, nós temos que ser como Arousa, pero temos que avanzar. Na nosa dirección, pero temos que avanzar. E Arousa non avanza. Desde fai 27 anos que somos concello propio, Arousa non avanza. Ese é o problema que eu vexo na Arousa. Ese é o problema, ese é o motivo polo que eu decidín presentarme tamén. Porque vexo que a Arousa non avanza. Nin os veciños poden facer unha casa, que están comprando casa en Vilanova. Por que? Porque teñen as áreas de reparto, que isto, que... Traballa, arregla o problema aos veciños. Porque non é normal que unha persona que é da illa, que ten un terreno na illa, vai a comprar unha casa a Tremoedo. Pois van. Por que? Porque na Arousa andan ás voltas e non dan feito. Entonces, creo que na Arousa hai moitas cousas que mellorar, moitas cousas que facer. Nos xa che dixo, non nos chegou para gobernar, pero temos esa idea e temos esa voluntad. Foi un placer contar con vostede. Moitas gracias. Nesta edición de Falemos, hasta unha vindeira ocasión, lle damos a boas noites e as gracias. Igualmente, o placer é meu estar aquí con vos. Bueno, pois isto foi todo o que nos deu de sí con Matías González, o portavoz do Partido Popular no Concello de Illa de Arousa e co alcalde de Villa García, con Alberto Varela. A semana que vem volvemos con máis e mellor, se é posible. Moitas gracias por estar aí, moi boa noite, saludos. Programa ofrecido por... Te preguntas qué se esconde dentro del sabor de cada uno de nuestros productos. Dentro hay mar, tierra y más de 30 años de experiencia que, combinados con tecnologías emergentes y procesos de mejora continua, permitirán afrontar los retos de un futuro próximo. Además, contamos con un equipo multidisciplinar de I+D que trabaja día a día en la elaboración de nuevos productos con el objetivo de garantizar la máxima calidad. Un compromiso avalado por nuestro comité científico y los más exigentes estándares internacionales. Somos una empresa en crecimiento con consolidada presencia en más de 30 países en todo el mundo, cuyos orígenes están ligados a la conservación y gestión responsable de los recursos naturales. Es por ello que centramos todo el esfuerzo en certificar nuestro modelo de sostenibilidad.
El proyecto Personas, premiado como Mejor Práctica RSC en 2019, nace de la certeza de que en cada producto que fabricamos está la fiel contribución de cada una de las personas que lo hacen posible. Y ahora que ya sabes lo que hay dentro de nuestros sabores, disfrútalos en familia con Evercook Fun Food. Haz una pausa en el trabajo y relájate con alguna de las propuestas culinarias de nuestra gama Natural. O saboréalos en la mesa de un restaurante con Evercook Food Service y una puesta de sol frente al mar. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu objetivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey y Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo o aéreo. Para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta. Con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.